temos familias que teñen os pais maiores en Portugal, que tiñan que ir a limpalos, a facerlle a comida, e tivíanse na obriga de pasar como a ladróns por o río, como a delincuentes escondidos. Eu a verdade é que son deste pueblo e nunca pasara por aquel regato, nunca na miña vida. Eu criei-me na época que xa acabara o contrabando, e a verdade é que sempre pasamos por a nacional, por encima. Xa non había fronteras pechadas, convivíamos sempre un pouco co outro.